Krevinsky, 2, tilita. Me vou poñer de pé. É que me doen así, me laten un pouco as varices, entón, así estou mellor. A ver, imos ver se estamos todas, De Last Man ou Fukushima, Vertixe sonora ensemble, Zoar, Agorafobia, Foxy Freire, Martelo, Anastasia Purcher. Non sei, a mí me dixeron que era música galega, pero... Pablo Carrera, de Lácazas... Mima. Pero aquí hai moita xente repetida, Os da Ría, daqui da Ría, é iso mesmo. The Last Man, The Last non sei qué... A ver, sigo, sigo. Caxade, Cuarteto Caramuxo, Bamón de Lamas e Romero, Gramola Gominola, Brincabay, Xiquixoque, Fiu Fiu, Guadi Galeu, Xianal, Xoel López... Bueno, todos non os podo ler, Estaba pensando que para o ano que ven, como hai poucas categorías, o mellor é alugar unha plaza de touros. Como agora casi non se usan, non? Me agarrarías ti aquí isto? Gracias. É que é a primeira vez que facemos esta gala. Entón, queremos que saia moi ben, que queremos que quedes contentas. Entón, trouxen os bocatas. Sí. Ti tes fame? Toma un bocata. Ai, ti, rapaz. Ai, un bocatiña. E que logo os de Martín Codas non nos ingresan, eu teño que adiantar o IBE, sabedes? Mima. Bueno. Estades todos? Que xente máis guapa, Eu, bueno, vou así un pouco... É que non sabía que poñerme. Me dixeron, ponte algo especial. Especial, Entón eu fun á nave da Gadic e escollen ali a roupa e, bueno, me puxen o que me entraba directamente. De feito, a saia levo desabrochada, así. Queríamos facer unha entrada espectacular. Entón eu dixen, pois metemos unha tirolina de ali pa aquí e baixo eu rollo. Pero é que as varas só aguantan, as varas do teatro só aguantan 80 kilos. Entón... Non se podía. Bueno, un momento. Rapazas, estades? Sí, pregúntalle se pagaron entrada. Iso. Pero, como les vou preguntar iso? Pregúntalle, illes, veña. Vale. A ver, que están aí as miñas compañeiras. A min dame igual, se pagades, se non pagades a entrada, porque isto é vocacional. A mí eu estou aquí para promocionarme, para crear tecido, sabe? Que precariedad, misma. Non sei por que vos rides, Por non chorar, dis. Ti pagaches entrada? Pagaches? Quen pagou a entrada? Ti pagaches entrada? Non, esta... Eu xa sei. Vides por convite. Todo o mundo ven por convite. E digo, menos mal que non vimos a taquilla. Porque senón, sempre ven o típico que che di 3 euros, que caro. Eu con iso me tomaba 2 cañas. E despois se engade, total, teño aí no campo da festa a orquesta Ciclorama, que me vende gratis. Total, eso paga o Concello, non doe. Pero bueno, a vos vos dá igual, pagar entrada, non pagar, sodes todos industrias culturais. O 21%, que os suban, que total teño todos os cartos en Panamá aí, a lo loco. Mira, estades listas? Veña, é que eu estou aquí entretendo, non? Pero rapaces xa acabaron o bocata. Estamos. Vale. Pois entón creo que imos comezar. Estades? Sí. Vale. Nomeadas, afeccionados, xentes da música. Benvidos aos terceiros premios Martín Codas da Música, organizados pola Asociación Músicos ao Vivo. Un, dous, tres. Se queredes, non, está ben.
Esto despois na tele o cortades, eh? Sí, vou, agora sí, agora vai. 1, 2, 3, eh? Ai, Vai, vai. Veña, que hai que preparar todo. non, pero vai colocando aí. Areta, Saca o pan é o importante. Xa poño Aí. aquí. A ver. Está o pan, xa, Sí, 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 sí. As tazas. Veña. Espera. As tazas pos premiados. Aquí. Ai. Aquí pode quedar Ok. bonito. Aí. Aquí. É que eu non sei por que non tiñas isto listo. Non sei. O poste. A ver, que xa empezamos tarde. Poste. A ver. Corre. Que máis? Antes. Ai, sí. O poste, veña, vai. Vale. Go. Benvidas a todas a festa da música galega. Gozai agora que aínda non sabedes se gañastes ou non. Temos todo preparado, están as luces, está empanada, non falta nada. Falta que bailedes con nós. A normalidade está sempre no centro. Esta gala vai para todos os diversos. Todas as que estades fora do sistema, nas marxes de lado, sempre na periferia. Por xénero, por raza, por clase social, por idade, doenza ou ter kilos de máis. Benvidos á festa dos marxinais. Verbena musical, un día especial, hai moito que festexar. Verbena musical, un día especial, a festa dos marxinais. Verbena musical, un día especial, hai moito que festexar. Verbena musical, un día especial, a festa dos marxinais. Esta é a festa dos marxinais, la festa rara, excéntrica. Temos moitas cousas que celebrar, por exemplo, o convenio musical. Pero que a xente da música non ten convenio. Por exemplo, o convenio animal. Sí, para xente con animalías de todo tipo. Sí. Como por exemplo ter plumas nas orellas. Sí, ou ter pezuñas. Ter pezuñas Sí. ou non ter dentes. Ah, sen dentes! Sí, por favor, unha escola para Castelao. A cultura galega precisa de fe. Pero hoxe non é o día de Castelao, hoxe é o día dos músicos. Sí, pero sabes que Castelao era escritor e dramaturgo? Non sabíamos, pero non importa. Pero sabías que Castelao era
Boa noite, que tal? Benvidas e benvidas a todos. Hai nervios, Os nomeados na categoría de músicas do mundo son... Músicas do mundo. Krevinsky. Dous. Trilitrate. E o gañador é... Carallo, por sobre. Krevinsky. Bueno, perdón. Gracias á Asociación de Músicos Martín Codas e a toda a xente que se inscribe a este tipo de premios. O importante non é o rollo do premio e toda a cousa, senón intentar facer un pouco de gremio. Bueno, a verdade é que outro día estuve tocando en unha gala e sorprendeme unha cousa que é bastante curiosa. Falaban de sectores e do que se produce, non? O sector da música emplea 13.000 persoas, vale? O sector, creo que se chamaba este, hombre, Citroën, non? Citroën emplea 3.000. Un leva, creo que dan 64 millóns anuais, o outro, xa sabemos, vale? Boas noites. A continuación, os nomeados na categoría de música clásica e contemporánea son... Música clásica, contemporánea. The Last Man of Fukushima. Vertixe Sonora Ensemble. Zoar. E o gañador é... Vértixe Sonora Ensemble. Vertixe Sonora comezou a súa andaina fai 5 anos coa idea de visibilizar o traballo que fan os compositores aquí en Galicia e poder establecer un diálogo en tempo real co que se está desenvolvendo noutras latitudes. Queremos agradecer a todos vos que nos hayades valorado este traballo
e dedicar especialmente a Carmen Valdés, a Marcelo e a Alba, que nestes momentos están pasando unha mala época. Moitas grazas. Os nomeados, en este caso tamén nomeadas na categoría de rock, son Rock. Agorafobia. Foxy Freire. Martelo. E a banda gañadora é... Foxy Freire! Bueno, falo eu e despois fala Max. Non teño moito que decir. Moitas gracias a todos vos por confiar en nós, que non somos moito de fiar. Que gravamos aquel disco que non dou saído. E nada máis, agora vai a falar Max. Bueno, moitas gracias a todos. Queremos compartir o premio tamén con Martelo e con Agorafobia, porque, bueno, a verdad que son uns grupazos. E, bueno, e con todos os grupos da categoría de rock e do resto das categorías que demostran que bueno, que en Galicia hai un traballo increíble. Gracias. E temos que mostrar a música que facemos aquí fora, porque nós, bueno, con esta banda, por exemplo, ainda non salimos casi da provincia de Pontevedra, o sea, ainda que nos votáchedes, pero non nos queren nin na Coruña. Entón, vamos a intentar traballar todos para que a nosa música, que temos música de puta madre aquí no país, que se poida escoitar no resto do Estado e fora daqui, porque o merecemos. Graciñas a todos. Continuamos. Os nomeados na categoría de blues, funk e soul son... Blues, funk, soul. Natasha Zurcher. Pablo Carrera. De Lacazans. A banda gañadora é... Natasha Zucker. Moitas gracias aos meus compañeiros e compañeiras de Músicos ao Vivo polas súas votacións. Eu lle quero, se me permitides, dedicar este premio a miña nai, Susana, que está sentada aquí,
por estar aquí e por ensinarme que a confianza nun mesmo, no que sintes, no teu camiño, na túa vocación, e o amor sempre son a resposta e a actitude. Moitas gracias, que vivan os premios Martín Codas de Música e que viva a música ao vivo. Os nomeados na categoría de orquestras, grupos e música de verbena son... Orquestras, grupos, música de verbena. Claxon. Orquestra Os Modernos. Os da Ría. E o gañador, Orquestra Os Modernos. Moito obrigado. A Asociación de Músicos ao Vivo, que moderna. Non hai potencia como Galiza para a música. É increíble o que temos aquí. En fin, estamos moi agradecidos e queremos acordarnos neste momento das nosas compañeiras modernas que nos acompañan, especialmente da nosa diva, Rosalía das Chousas, coñecida artísticamente como Rosalie de Choix, a máis moderna de todas as divas. E, en fin, moitas grazas e parabéns á asociación, á organización dos premios, etc. Obrigado. Ela era unha galega de Redondela que tocaba o tambor. El era un andaluz apasionado de la guitarra española. Maruxa estaba preparada para un concerto, tiña entrada. Cheo de bochechas nos pés, achegouse un peregrino. El era Paquito, el granaíno. Maruxa agichouno na pista, dixolle: des moita luz, des moita luz. Paquito lle respondeu: soy andaluz, soy andaluz. Cupido cumpriu o cometido e os dous ficaron prendidos, prendidos de amor. Fixeron cousas de amados, fixeron cousas de noivos, fixeron cousas de namorados, ados.
cornos moi afilaos. Eu as mans cheas de callos. Ven, achéjate a min que de seguro remediamos. Eu isto non o vexo, é moi complexo, é moi complexo. Teño algo para ti. Muy bien, Estou nerviosa. ¿por qué? É unha sorpresa. ¿Qué es? ¿Quieres casar conmigo? Oh, lo de los cuernos no es un impedimento para ti, ¿verdad? ¡No, casemos! A boda foi nun monte na cidade da cultura e no canto de arroz caíron pedras da estrutura. Da cidade da cultura. Na casa destes artistas cedo chegan as aristas. El tocaba até as 8, ela sempre ensaya moito. Maruxa no Marrucho, Paquito na Capitol, Maruxa no Turuxo, Paquito no Salasón. Ai, que faz a semana que ven? Estoy de extra na cantina, no cotizo pero nos dá pa gasolina. Penso que é mellor darnos un tempo. Eu isto non o vexo, é moi complexo, é moi complexo. Paquito descornouse ata atopar un novo camiño. Cando hai crise na parella, a solución é ter un fillo. E chegou o Xía. E Narf, a parella. Espera, máis, hai máis. Xavier, Eladio, Balbina, Nastasio. Ahora xa está, sí. ¿Qué vamos a hacer con estas 6 criaturas? Montaremos un coro fusión. Ei, mozas. Ei, que xa é tempo do rock and roll. Xerrón. Estou hasta con hacer tanta compasión. Non sabes o que doy ese mirar. Non hai maneira de follar que non sexa non volver. Estou hasta con hacer tanta compasión. Pero entendo, xuro que te entendo. Pido unha hora ou máis para me levantar, meterme na bañeira ou pa cagar. Non o podo ni pensar, hai que facelo porque sí. Estou hasta con hacer tanta compasión. Pero entenda, xuro que te entendo. Non me digas que non. Entenda, xuro que te entendo. Que non se pode. Pero entenda, xuro que te entendo. Non me digas que non. Entendo, xuro que te entendo. Que non se pode. Como que non se pode? Que non se pode. Sí que se pode, hostia. Que non se pode. Cago en Dios, que se pode. Que non se pode. Non me digas que non.
Boas noites. Boa noite. Ben, pois na segunda entrega de premios nas categorías de jazz e improvisadas, os proxectos nomeados son... Jazz, músicas improvisadas. Alberto Vilas Quartet. Orquestra de Jazz de Galicia. Xan Compos ESD. Bueno, a proposta premiada é... Orquestra de Jazz de Galicia. Moitas gracias a todos os músicos deste país, que son moitos e moi bons, que levan toda a vida existindo. De feito, o disco da Orquestra de Jazz é en parte un tributo á música tradicional deste país e non só ao jazz. É un proxecto fermoso do que estamos moi orgullosos na pequena parte que nos tocou participar. Ten dous nomes propios que se non poden estar aquí, que son Pedro Lamas e Roberto Somoza, culpables, afortunadamente, de que este proxecto exista. Nada máis, un orgullo recibir un premio dos compañeros de profesión e, bueno, nada máis. Moitas gracias. Na categoría de metal, os nominados son... Metal. Afónic. Inverno. Mutant. E o proxecto gañador é Mutant. Bueno, creo que falo eu. Estes non van falar. Estes para recoller, sí, pero para falar non. Bueno, rápido, porque aquí todos vimos a beber viño, creo. Por lo menos eu sí. Entón, bueno, moi rápido, sí. Nos formamos parte dun estilo que falaban antes aquí dos marxinados. Bueno, nos automarxinámonos bastante no metal. Creo, non? Entón, é unha ledicia poder estar aquí integrándonos na comunidade musical, sendo recoñecidos por fin. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas.
Solo moi rápido, gustaríame nomear ao noso querido manager Arturo Tomás, ali está. Un aplauso para él, por favor. A única persoa casi que creo en nós. Gracias, papi. E ao noso produtor Pedro Méndez, que hoxe non pode estar aquí, pero sen él, a verdad que o disco sería unha merda. Sí. Bueno, en fin, moitísimas gracias. Eso é, moito obrigado, Pedro, desde aquí. Gracias, moitísimas gracias. Vamos a beber un poquito. Dentro das categorías de hip-hop urbanas, os proxectos nomeados son Hip Hop Músicas Urbanas. Sofran. The Last Minute Experience. Tarde, si es arte, es darte, elevarte a través de estrellarme. Si de mí Boiza. es olvidado, no pretendes que aunque te arrepientas es solucionado. Bueno, a proposta premiada é Socram. Bueno, non somos outros marxinados, como decían os amigos do metal. Bueno, creo que o mundo está, como sabedes, bastante podrido. En consecuencia, teño que dicir a miña visión crítica sobre o hip hop e o vexo hoxe en día tamén moi podrido. Entón, bueno, é unha honra que nos den este premio e quero reivindicar dende aquí a xente que fai hip hop e que non está todo o puto día falando de mis putas, mis drogas e toda esa puta mierda. En fin, bueno, quero compartir este premio con Mou e con Santino, que están aquí detrás miña e que veñen comigo nos directos. Mou fixo todo o curro de produción musical, mestura, grabación, etc. E o meu disco Chuvia Ácida non estaría na rúa se non fora por él. E segundo, quero adicarlle este premio a meus pais que están ali e que me ensinaron, e que basicamente me deron cancha para facer un pouco que a mí me gustaba e me deron un pouco de alas e puiden adicarme a que a mí me gusta, que facer rap e pintar nas paredes dos demais. Moitas gracias. Bueno, e agora, antes de marchar, como representantes da Asociación Músicos ao Vivo, da sección de Coruña e Compostela, quixéramos reivindicar a importancia dunha asociación que represente e defenda os intereses dos músicos e músicas a nivel local, no pequeno do negocio, ese menudeo musical, no que sempre falamos. Temos moito que falar, temos moito que loitar, temos moito que camiño que andar, e temos moita guerra que dar todavía.
Sí, bueno, asociarse que é a única maneira de facerse fortes como colectivo, non? Loitar polos nosos dereitos como profesionais e conseguir recuperar a dignidade que a música necesita. Con Músicos ao Vivo temos a oportunidade de manifestar e reivindicar os nosos problemas e xuntos conseguiremos a forza necesaria para seguir avanzando. Bueno, agora na categoría de electrónica os nominados ao premio son Electrónica. 2 pasos. Que está a pasar e que soe Cinta adhesiva. se cabra non é porque o terror ten esa facilidade de agacharse ao futuro. Croma. E o proxecto gañador de electrónica é Croma. Eu me fixen produtor para ir a tocar por aí a donde me chamasen e como non me chaman ao final teño que vir ás galas e vestirme para unha ocasión da que estou moi agradecido sobre todo a Músicos ao Vivo porque joder, tío, que non me esperaba isto xa. Solo quería tocar, ao final tuve que vir a por un premio, pero en realidad quero agradecer a xente que fai que a miña música sexa un pouco máis visible, porque a veces me dá a impresión de que vivo nun país onde a miña música é invisible, precisamente por a falta de oportunidade de poder expresarte facendo o que te gusta. Entonces, a xente que colabora desinteresadamente conmigo, porque nunca hai un pavo para nada, a xente que ven a facer fotos, como o meu colega faustógrafo Miguel Ballesteros, a xente que colabora facendo algún diseño como Socran e Mou de Mutante Creativo, a xente como Dani que de vez en cando de Massive Sessions me echaban para acercarme a Vigo e facer a Vice Music algo máis visible nun sitio onde solo hai outros estilos. E nada máis, moitas gracias e longa vida a música galega. Ben, xa estou. Comezamos a gravar. Claro, Carmucha. Carmiña. Iso, Carmiña. Carmiña, a panadeira. Non, Carmiña Sobranceira, que eu fun cantante en Voces Teibes, en Lunar na Ubre, en Los Tamara... Ah, en Carmiña Burana, non? Vale, empezamos. O técnico. Son eu, a técnica. Milagros, de Estudios Milagros, o estudio das artistas. Espera, que che poño o estudio. Oh! Ai, que arelazo! Ai, ai... Grazas! Que bonito! Mira como aplauden os becarios, como non cobran. Moi ben, comezamos. Vale. Escoitasme? Non. E agora? Non, non. E agora? Ah, agora sí. Vale, vai, comezamos. Conto 3 e comezamos. 1, 2, 3, pista. Castela. Non escoito a pista. Ai, desculpa, non xa metín. 1, 2, 3, pista.
Castelao, Espera, non terás spray de própolis? Non. Ai, é que dormín fatal, teño a voz moi mal. Eu son soprano, espertei barítono. Díxame que faga uns quecementos rápidos, Sibi, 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 si, pam, pam. Sibi, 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 si, pam, pam. Sibi, sibi, si. Eu penso que xa estou. É que eu teño un registro... Vale, pois veña, vai, comezamos. Sí. 1, 2, 3, pista. Castelao, Castelao, Castelao era un artista, era escritor, era pintor, era un pouco nacionalista tamén. Naceu en Rianxa en 1886. Vale, perfecto. Perfecto. Sí, gracias. Pero eu penso que tens que darlle algo máis de proxección. Non teño proxección. As linguas minoritarias xa non se levan, algo máis internacional. Pero como fago? Pois traducción simultánea. Veña, vai, Carmuchiña. 1, 2, 3, pista. Castelao, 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 he was an artist, he was a writer, he was a painter, he was un pouco nacionalista. He was born in Rianxo in 1886. He wrote things like things always in Galicia, os vellos don't love, fall in love. Para! Que fixe? Ai, por favor. Foi genial. Sí, eu penso que o que vai facer que veas o salto estrellato vai ser o noso toque da casa, patentado por Estudios Milagros, o estudio dos artistas. Temos o toque de pó de estrelas, o toque das estrelas. Veña, vai, Carmuchiña, ánimo. 1, 2, 3, pista. Castelao, Castelao, Castelao era un artista, era escritor, era pintor, era un pouco nacionalista. Non parecía a miña voz. Parecía a miña voz. Non parecía a túa voz, por iso estaba genial. Moi ben, aquí tes o CD. Ai, xa? E o libro. Libro CD para triunfar no Culturgal. Veña. Genial. Sí. Estupendo. Mira, para pagar, factura electrónica... Non, eu traballo todo por Recibi. Veña. Veña. Taloguiño. Ei, que me levas ao estudio. Veña. Abur, chao. Aburiño. Que tal? Foi ben? Perfecto. Sí? Non se notou nada. Imos ser como Mili Vanilli. Éxito. Veña, taloguiño. Non, pero é que ti me dixeches que se facía isto gravábamos o meu disco. Pero ti ainda estás comezando. Piche la garra que tiña Carmucha, que personalidade forte tiña. Pois tens que chegar aí, veña, taloguiño. Vale. Ai, Estudios Milagros, tampouco pode facer milagros. Hola, Contame, veño gravar o meu primeiro CD. o teu primeiro CD? Sí, quedamos niso, non? Pero vostede é un vello, por favor. Eu non sabía que vostede era vello. Pero son vello, pero a máquina tamén grava os vellos, ou non? Non sei, inténteo. Veña. Eh, Con todos vos, Paco Barreiro. As parellas imposibles non che teñen solución. As parellas imposibles non che teñen solución. Tira cada un pra sí, non dá máis dun si bemol. Tira cada un pra sí, non dá máis dun si bemol. A cigarra co cigarro non se leva nada ben. A cigarra co cigarro non se leva nada ben. Cada vez que lle dá un bico, bota fume como un tren. Cada vez que lle dá un bico, bota fume como un tren. As parellas imposibles non che teñen solución. Tira cada un pra sí, non dá máis dun si bemol. Rabo longo ten o gato que pra namorar a gata. Rabo longo ten o gato que pra namorar a gata. Invitou a erguer un coche
e do susto case a mata. Indicou na erguer un coche e do susto case a mata. Unha foca indecisa namorouse de dous focos. Unha foca indecisa namorouse de dous focos. Do trompazo que levou, inda hoxe traga os mocos. Do trompazo que levou, inda hoxe traga os mocos. Unha porra e máis un porro ordenaron de casar. Unha porra máis un porro ordenaron de casar. O porrón pagou a boda e a desfeita foi total. O porrón pagou a boda e a desfeita foi total. As parellas imposibles non che teñen solución. As parellas imposibles non che teñen solución. Tira cada un pra si, non dá máis dun si bemol. Tira cada un pra si, non dá máis dun si bemol. Boa noite. Moi boas noites. Bueno, os nomeados na categoría de folk son... Folque. Sorte que tes de Caxade. poder traballar cos teus dereitos. Cuarteto Caramuxo. Bahamón de Lamas e Romero. Pois os gañadores da categoría de folque... Casade. Boa noite, moito obrigado. Ao final é certo aquilo de que a terceira vai a vencida. É un prazer poder recoller este premio. É un prazer non só poder ter o premio, sino tamén poder ter partillado con grandes amigos estas 3 últimas edicións e incluso que tivésedes a ben non só que esta vez fora para min ou para o proxecto que represento, sino tamén que formarse parte xa desde o primeiro momento dos premios, cando era un proxecto aínda máis inestable do que é hoxe en día e máis incerto do que é. É un prazer formar parte nesta ocasión dos finalistas con Cuarteto Caramuxo. Moitos xa sabedes que é o meu grupo nos últimos 10 anos e que tiven que deixar por cuestións de compatibilidade hai apenas ano e pico, e tamén con Bahamón de Lamas e Romero, que son amigos. Este premio tamén é de Tania Meneiro, que é a miña muller, a miña namorada e a miña compañeira, e que fai parte das nosas vidas, que as nosas dúas crianzas, e que en criades sabedes que é moi complicado compatibilizar a actividade musical con outras profesións que estamos obrigados a manter, aínda que gostemos delas, e na esperanza de criar esas fillas para que poidan decidir se queren seguir traballando na artesanía musical, que é o que temos hoxe en día, que non é nada malo, pero tamén poden escoller estar nunha industria musical sin ter medo a ser subvencionadas. Non pasa nada. Obrigado polas fillas dos nosos fillos. Un prazer. E os nomeados na categoría de música infantil son... Música infantil. A Gramola Gominola. Qué bonito Brinca vai. Qué hermoso sai o sol esta mañá para ti. Qué bonito poder sentir a Ledicia a Morriña. No mercado comprei azafrán.
María Fumasa, Xiqui, Xoque, Fiu, Fiu. El sacudiu, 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 mais a formiguinha non paraba de subir. Bueno, e os gañadores son... Brinca vai. A cor é moi axeitada, Ben, isto de facer música infantil con esta botella na man non sei que dicir, pero ben. En fin, a verdade é que, contrarrestando algúns dos meus compañeiros que se dicían estar un pouco apartados, a min pásame completamente o contrario. Dende o primeiro momento que empecé a facer música e a brincar cos rapaces por aí adiante, sempre me sentín moi querido, moi apoiado, moi aceptado. Polo tanto, teño que dar moitísimas grazas tanto a miña familia, compañeiros, a todos os nenos que brincan en galego, que é moi importante. Unha aperta moi grande a Gramola Gominola, a María Fumasa, a Xiqui, Xoque, Fiu, Fiu, porque son excelentes compañeiros, e a todos os compañeiros da música galega e música infantil. Non teño nada máis que dicir que moito ánimo, moita forza e viva a música galega. Os nomeados na seguinte categoría son... Canción de autor. Guadi Galego. Uxía Enar. A imaxe real do noso pasado. Xoel López. Son tus aires de nuevos amores. Pois o gañador ou a gañadora, os gañadores ou as gañadoras, mentres que abro sobre os gañaribles, Dalle moreas, dalle. Guadi Galego. Graciñas, as que me coñecedes e os que me coñecedes sabedes que o que mellor se me dá é falar e non cantar. Entón, vou falar pouco. Dar as grazas ao resto, as compañeras e compañeiros que nos votastes, compartir o premio con un artista tan especial para min como é Xoel López, darlle as grazas por mirar ao noso norte, aínda que este no centro, e non abandonarnos, decirlle a Uxía que eu non sería o que son se ela non existise, decirlle que lle queda moito que facer na música galega e que a música galega lle debe todo. A Fran, decirlle que siga tocando así tan especial e que non deixe de facer as cancións que fai. Agradecer á banda que toca comigo en directo, que senón o meu proxecto non sería o que é, Isaac Palacín, o grandísimo Paco Charlín, a Manuel Rosio, que nos busca as castañas, Isabel Vilaseco, que nos acompaña nas voltas, o meu irmán Guille Fernández por non cambiarme nunca, aínda que sea polo agro. Darvos as gracias a todas, lembrarvos as mulleres que estamos aí, non só as que cantamos, as que tocades tamén.
e decirvos que ser máis é ser libres, e ser libres é ser máis. Graciñas. Bueno, vou roubar 30 segundiños da gala para decir que a música non é só cousa de adultos e que dende Queremos Entrar estamos loitando agora mesmo para que todos os menores poidan acceder tanto aos concertos e a cultura. Sí, porque ademais, xa que a música é unha parte fundamental na formación dos rapaces e das rapazas, pois oxalá que algún día gañe o lugar que merece dentro do ensino xeral e público. E os gañadores da categoría Pop e Indie son... Pop, Indie. Los que están en el aire. Eladio y los seres queridos. Los que están en la calle pueden desaparecer. Devórame. Novedades Carmiña. Devórame otra vez. Dejó irse las hojas. Silvia Penide. Vale poco la vista atrás. Dejó irse las hojas. Bueno, e os gañadores ou gañadora son... Ai, que nervios. Silvia Penide. Gracias, moitas. Non esperaba, de verdade que non, sei que é un topicazo, pero para nada. Cos pesos pesados cos que estaba, para nada, nadísima, co cal, sorpresona. Nada, non tiña nada preparado, pero sí que supoño que desde pequena que quero cantar, que me sinto artista, xa non pop indie ou nada que conleve unha etiqueta, non? Síntome que nas táboas son eu mesma, pois bueno. Supoño que agradecer a toda a xente que traballa comigo, músicos ao vivo, grazas por confiar en min, por votar a Penide. A miña familia, sobre todo, claro que sí, porque me sufren. A miña parella, Carmen, que está comigo todos os días en estes momentos que estás un poquinho máis chof, arriba, que hoxe temos viño para celebrar. Todos os músicos e músicas cos que traballo, que teño a sorte de aprender todos os días. De verdade, Sergio Moreira, parte importantísima de silviapenide.com. A todos vos que sabedes e sabemos o que é, despois de dar un concerto, chegar a casa, ver se compensou, se non compensou, os gastos, como van, se venderon discos, non se venderon discos, as entradas, todas esas cousas. Un aplauso para vos, para todos os compañeiros que estamos aquí e compañeiras, que estamos traballando todos os días por facer gremio. Grazas de verdade. Grazas, moitas.
Xentes da música. Con vos, a presidenta da Asociación de Músicos ao Vivo, Iria Piñeiro. Hola, boa noite. Queridos colaboradores, estimadas patrocinadoras, deputacións, Agadic, grazas a todas e todos. Ai, bueno, os músicos tamén, que caso olvidaba. Bueno, xa sabedes que son actriz e cantante. Bani, la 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 la. Bueno, tiven actuacións mellores, non me esforcei moito. É que acabo de gañar un premio Martín Codas, pero bueno, non podo falar diso, chica, por temas de transparencia, xa sabes. Bueno, máis transparente imposible. Case veño sen bragas. A ver, que outro día fun á Deputación e deixeina salí. É claro. Non. Bueno, o caso é que caprixa de seleccións e todo cambio, pois, deberon de metela na destructora de papel. Non somos nada. Te difuminas, chica. Acuarela. Bueno, é o transparente de todo. Xa vos digo que as rapazas estas da panadería lixinas a dedo, Muller, de tanto subir o Monte Gaiás unha aprende a funcionar. Pois iso, a dedo, que está sobrevalorada a democracia. Gracias, gracias. Iso porque son a presidenta, claro. Bueno, pois iso, a dedo. Ui, perdón, que non ten movimento. Iria, as categorías. As categorías. Ai, sí, hai que despiste, claro, que vin aí isto das categorías. Vale, vai. Bueno, vale, comezamos. Estas son as vosas suxerencias para novas categorías do ano que ven, que vos parecían poucas as que tiñamos. Vale, vai. Propoño unha categoría que aúne a todas as artistas, como, por exemplo, mellor disco. Por favor, que sin sentido. Vai outra. Ai, por favor. Xa que na gala hai música infantil, propoño unha categoría de música para terceira idade. Arrecó, gañando todos os anos Manolo Escobar, estamos tolas. Iria, que Manolo Escobar está morto. Ai non, que se non está ao vivo. Disculpade. É que as actrices entregámonos ao noso público, claro. Perdemos o norte. Bueno, vai. Ai, esta sí, esta é a miña, Iria Piñeiro. Estas son as que contan. Vale. Os meus compañeiros aquí, Xosé Lois e Manu, nos van facer... Sí, accederon. Nos van facer unha representación, vale? Como me gusta o teatro. Bueno, vai, estades preparados? Ben. Estas son as novas categorías para 2017. Mellor música institucional. Agadic, bos días. Sí, quería saber cando se abre a rede de música. Como son estes chicos? Vale. Mellor música de zarzuela. Pero que fas? Estou comendo zorza. ¡Zorzuela! Este non o querían meter, pero a mí fai unha gracia terrible. Bueno, vai. Mellor música para formar goberno. Do, re, mi, fa, sol, la, si, si. No. Como estamos, de verdade. Vale, vai. Mellor música de aeroporto. Vale, señora, pase por aquí. A ver, señora, saque todo o metal que leva dentro. Carai, Manu, non sabíamos ese potencial. Ai. Bueno, e a última, vai. Mellor música vocal.
Iria, música vocal é a nova categoría. E vai agora, presenta. Vocal, non vocal. Ai, é a nova categoría deste ano. Veña, presenta. Non hai comunicación, Veña, vai, se nos vai de tempo isto. Vale, pois nada. Categoría de música vocal agora. Ai. Veña, vai. Boa noite. Boa noite. Ben, pois imos que a nova categoría de coros e grupos vocais. Os nomeados son... Coros, grupos vocais. Vai calor nesta cidade, vai De Vaca. a veña que siga a festa de noite de día. So the girl Sisters in the House. she's a good, she's understood. Working for peanuts is so very fine. Lollipop, oh, lollipop. The Lollipops. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. E as gañadoras son... De Vacas. Bueno, estamos encantadas de recibir este premio, moi emocionadas de pertencer a este gremio. Parabéns aos nomeados. Non temos nada preparado. Isto foi totalmente inesperado. Pero pusemos este enredado floreado. Agradecidas a música ao vivo. A verdade é que sodes un sector moi divertido. Un saúdo moi forte e un bico para Vigo. Non estamos en Vigo. Bueno, pero queda aí o ladiño. De Vacas non tería sentido sen toda esta inspiración. Enrique Iglesias, Spice Girls, Berragueto, os Backstreet Boys. Con estas verbas xa nos despedimos. Adiós ríos, adiós fontes. Viva as vacas e a música ao vivo! E os nomeados de reggae, ska e mestizaxe son... Reggae, ska, mestizaxe. A banda da Balbina. Morena bella da casa e deixou un gran canal. Daqui da Ría. Transilvania. Vamos alá entón. Ui, xa rompín todo aquí. A banda da Balbina.
Bueno. Aparte de que é increíble, que, bueno, que xa dixeron todos os nominados, darlle felicitacións aos compañeros cos que estábamos nominados. A verdad, darlle as gracias a Sonaxe, porque foron os que nos inscribiron. Non pensábamos que tiñamos posibilidades de ningún tipo, pero aquí estamos, a pesar de ir enseñando as brajas polas festas de Galicia, vemos que, por suerte, eso non foi impedimento. Darlle as gracias a Ramón Raíndo, porque é un dos fundadores da banda e sin él non habería banda da Balbina. Darlle as gracias aos que nos votaron, pero sobre todo a xente que nos sigue nas festas, que nos sigue gracias a internet, que nos persigue e que nos quere. Gracias a Dani e a Juan por acompañarme, porque senón me tirei aquí ver sola como un can. Tamén a Delito e a Charlie, que son os outros componentes da banda. Teño un problema que falo moitísimo e entonces quero falar rápido porque quero dicir moitas cousas e non quero levar moito tempo. Como a estas horas xa están casi todas as reivindicacións que eu tiña pensado facer en caso de estar aquí, a das mulleres, que a pesar de que somos poucas estamos aí, e que, por favor, que non pasa nada porque unha muller diga dun escenario o mismo que podería dicir un home e nos daría risa. Vale, que podamos seguir dicindo perola e cona, e que non pasa nada, que están aquí, que están pa eso, que non é vergonza. Si queremos decilo, si non o queremos decir, tampouco pasa nada. Decir que son muller, que son músico, que son nai, e que me toca as narices cando me din mañá antes concerto, el ojo non traballas, el ojo non traballo, carallo. Nunca viron un concierto noso, porque carallo si traballamos. Dicir que eu, a partir de hoxe, serei socia tamén de Músicos ao Vivo. E non sei se me queda algunha reivindicación máis, pero viva a música ao vivo, viva músicos en directo. E como non son dictadora, os meus compañeiros, se queren, poden dicir algo. Mil gracias. Gracias. Xaneco, despois disto vai a ser complicado superar o... Sí. Pero bueno, di algo aí, a ver, tú que eres un home con facilidade de palabra. Bueno, nós somos gaiteiros, el gaiteiro o tamborileiro. Aquí a xente temos bastante problema para abrir os sobres, verdad? Sí, a verdade é que está dando guerra. Os sobres sempre dan guerra. Sí. Son peligrosos. Bueno, antes de abrir o sobre, queremos decir que os músicos tradicionais e os gaiteiros durante moitos anos foron ridiculizados no noso país. A gaita, pois, moitos gaiteiros, Ricardo Portela, que foi o primeiro presidente da Asociación de Gaiteiros, definiuna como o noso instrumento nacional. E fai 30 anos, algúns gaiteiros nos anos 70 na Vila Ortigueira, pois deron a xuntarse para acabar con esa marxinación. E non só fixeron os alicerces desa asociación de gaiteiros, senón que inventáronse unha denominación, o mundo da gaita, para deixar o mundo da música tradicional, para deixar de estar marxinados. Decimos isto porque queremos felicitar a Asociación de Músicos ao Vivo, que este ano lle dedicara a Antón Corral, que foi un deses homes que se empezou a xuntar en Ortigueira, e que todo o que hoxe hai no mundo da música tradicional, pois en gran parte débello a él e a moitos como él que deron en asociarse para tratar de que a nosa música pois tivera o lugar que lle corresponde.
Pois iso, eu hoxe a noite estou aquí a representar os músicos de jazz, pero como tamén son gaiteiro, pois non quería deixar pasar a oportunidade para darlle as grazas a Antón Corral por todo o traballo que leva feito todos estes anos. Moitas gracias, mestre. Bueno, e agora hai que abrirlo. E para rematar esta homenaxe á música tradicional, pois vamos a facer a apertura do sobre dedicado á música tradicional, pois despois de escoitar os nomeados, de un xeito tradicional que vades a comprobar. Entón, os nomeados para a categoría de música tradicional galega son... Música tradicional galega. David Salvado. Fiadeiro. Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre. Pois vamos alá. Xaneco, ti como crees que deberían abrir dous gaiteiros un sobre? Ti tes algo por aí? Eu teño a navalla de raspar as palletas. Pues saca aí a ver que... Fixade vos agora... Que técnica, Moita palleta deixa rascado, verdad? Que xa casi non corta. E o gañador, en este caso, gañadoras tamén, Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre. Guadalupe, mentirosa. Mestre Antón, grazas polo magisterio. Moitas grazas. Grazas, compañeiras e compañeiros de profesión, dá xenio ver ao gremio unido, facendo festa e encontrándomonos un ano máis. É un gustazo, a verdade. E tamén aos pioneiros de músicos ao vivo e a pioneiras por furar, por empezar a furar. Dicía antes a Xacobe que os primeiros e os que están agora quizáis levaron a labor máis dura. As primeiras capas sempre son as máis difíciles. Para eles, o meu agradecemento, o noso agradecemento son heróis. Moitas grazas. Grazas tamén que compartimos este premio con Davide, co Fiadeiro, con todas as agrupacións folclóricas do país que está inzado delas, con todos os grupos de música tradicional, e se me permitides, e a memoria non me engaña, a Maite, Carol, Bea, Iria, Cris, Patri, Noé, Monse, Gisela, Lidia, Javier e Gutiérrez. E Mariña Caetana. Moitísimas grazas. Hasta sempre. Gracias. E logo, tomando un viño, poñeremos as cousas en claro con o amigo Xaneco sobre iso de que a gaita é o instrumento nacional.
Imagínate un mundo onde a diferenza sexa unha riqueza. Imagínate un mundo no que todas as persoas teñamos as mesmas oportunidades. Imagínate un mundo de dignidade, igualdade e liberdade. Imagínate un mundo no que a discapacidade, o xénero, a raza, a lingua ou a idade non levanten muros. Soña, imagínate un mundo no que nos miremos os ollos. Imagina un mundo no que a música soe para todas. Músicas e músicos, escritoras e escritoros, ciclistas, ciclistas. Imagínate un mundo da música galega onde homes e mulleres estean en igualdade nas súas diferentes categorías. Vaxínate. Pero que dis? Vaxínate. Isto vai para as mulleres tamén, non? Sí, pero hai cento de persoas, estamos saindo na tele. Podo seguir? Sí, sí, Vale, sí. Imagínate. Vaxínate. Noelia, cala. Vale. Perdoade, querido público. Querido público, vaxínao. Bueno, xa está ben. Querido público, vaxina as cricas en igualdade. As mulleres levamos a música no máis fondo de nós, en distinción. Igualdade na música en estes premios. Martín Conas! Para todas as cricas do heavy. Para todas as cricas do reggae. Para todas as cricas do punk. Vestirse? Hombre, há que vestir. Estares desnuda completamente. Poñer unha cueca pelo menos. Home, Entón teño que poñer isto? claro que sí, que tens que poñer a cueca. Porque non sei se me vai caber. Ai, sí. Recolle o pentello e poñer no sitio, veña. Gracias. Gracias. Sí. Eu sinto. Eu falo de mundo inteiro. Tem uma mensagem para mandanhoso. Nós baixinha, nós bapeça. Uma mulher tem valor, direito, mas nunca tá violado. Pra mulher do mundo inteiro.
liberdade, para igualdade. Mulher tem valor, direito humano nunca está violado. Nunca cree más violencia, nunca cree más morte, nunca cree más nada. Mujer ten valor, direito humano nunca está violado. Nós baixinha, nós da pessoa, mulher tem valor, direito humano nunca está violado. Flor direito humano nunca está violado. Olha, tu mano nunca está violado. Olha, tu mano nunca está violado. Mulher tem valor, direito humano nunca está violado. Uma mulher, flor, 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 ai, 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 segura, segura, Buenas noches. Hola, buenas noches. Parabéns. Unas ganas de bailar ahora. Pero bueno, vamos a presentar logo os premios a categoría de Salas. Son Salas. Música galega. A Arca da Noé. Festa rachada aquí na arca, venga. A Turuxos. Garufa Club. Y el ganador es Arca da Noé. Obrigada por votar pola Arca, que só levamos un ano e medio nisto. Increíble, hai salas que levan 23 anos. Un aplauso para eles. Bon, e agradecer iso, que votarades. Supoño que votastes, non creo que fora pola sala. Non temos técnicos maravillosos, non temos un escenario de 5 metros por 5 de 10, nin sequera así as medidas. Non temos unha superiluminación, pero supoño que temos ilusión e vontade polo que estamos facendo e queremos no rural, queremos que o rural non morra, queremos queremos defender a lingua e a cultura galega e temos ilusión niso. E supoño que por iso nos votastes. E despois, iso, non queremos
que a nosa comarca morra, o rural cada vez, bueno, aí cada vez somos menos, pero con este tipo de iniciativas estamos intentando que a xente volte ao rural. Entón, iso, xa me estou liando, agradecer moitísimo a todas as persoas que están aí, a miña familia, as miñas amigas, os meus amigos, e principalmente e especialmente a toda a xente que está alrededor da Arca e que fai que a Arca sexa posible, pois iso, a toda a xente de Vilar de Santos. Obrigada. Emocionante. Os nomeados a categoría de Festivais son Festivais. Espazos sonoros. Vamos a bailar en Feito a Man. Feito a man. Migran Jazz. E os gañadores xa temos aberto sobre porque temos unha sede doente a estas horas. Feito a man. Consiglio, non va a Cabo Verde, non va a la familia. Oh, vai a mazorar carreras. Oh, vai a mazorar carreras. Carreras, solar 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 Gracias. Muy bien, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas a todas e a todos polo premio no nome da Asociación Cultural Cidade Bella, que é a promotora e organizadora deste Festival de Feito a Man. Somos pequenos, somos humildes, pero só en recursos materiais. Nos sentimos gigantes en recursos espirituais e afectivos. Somos humildes porque estivemos a recoller os folios que deixastes nos asentos para a produción deste verán. Isto é literal, non é unha coña o da humildade. Unhas palabras solo sobre o festival. Simplemente sacar a rúa e sacar a praza de Santiago de Compostela o que é habitual, o que sucede a cotío nas tabernas e nos bares. É simplemente iso. Si ben é certo que en algún momento nestes últimos anos tivo que convertirse o feito a man nun artefacto maravilloso, pero un artefacto reivindicativo do dereito a seguir facendo iso, porque vivimos unha etapa un pouco escura, un pouco gris, un paréntese, que xa está pechado. Nos chamámoslle a legislatura escura. Bueno, agora isto sí, en 2016 xa todo vai ben e simplemente será unha gran celebración. Así que no nome desas tabernas, no nome desos bares, dos centos de músicos que generosamente tecen con nós esa rede afectiva e coa axuda de un pequeno feixe de patrocinio privado e público, pois seguiremos intentando protagonizar os agostos compostelanos, os agostos da capital do país. Grazas a todos. Bueno, temos ahora como 30 segundos para reivindicar certas cousas, non? Entón, eu quero dicir como o colectivo Agrogay naceu un pouco pois, da mistura dunha serie de xente que tiñamos un sono en común e reivindicamos desde a acción máis directa sobre todo a loita contra a homofobia, a posibilidade e a necesidade de vivir un rural digno, xusto e diferente. Esto es sostible, por favor. Entón, isto a mí me parece que pode ser unha utopía, non? Pero é que non é unha utopía. É máis, convidamos o 26 e 27 de agosto na comarca da Ulloa o terceiro Festival Agrogay
para que vexades que hai un rural distinto e que, bueno, que temos moitísimo futuro. Graciñas. Yo, como músico que toco en la calle, quería decir que los espacios públicos exteriores también tenían que ser espacios para crear cultura. Porque unas personas que estamos tocando en la calle, en directo, también creo que generamos riqueza, felicidad y alegría. Os nominados, os nomeados. Nomeados, ten razón. Mira, un rumano ten que... Diversidade cultural sempre. Ai. Bueno, os nomeados. Os medios de comunicación son... Medios. Saúde aos orelludos desde o estudio de... Ábrete de orellas. Fala vos Pepe Cuña e isto é Ábrete de orellas. A primeira pregunta, pois claro. GZ Música. Que é esta caravana de emerxencia? Bueno, a caravana de emerxencia é xuntar as tres bandas. Tres peixes voando. Benvidas a este acuario sonoro dos tres peixes voando. Aquí estamos como sempre, un marraso, un bacallao. Y el ganador, y digo con mucha felicidad, ábrete de orellas. Bueno, boa noite. Para min xa é un placer que me invitedes a vosa festa. É verdade que é todo un placer, unha paixón divulgar o que vosotros facedes, como seguro que é para os compañeiros de GZ Música e de Tres Peixes Voando. Como desde o rural se poden facer cousas e con poucos medios tamén, como Arca de Noé, tamén desde Ferrol con moita ilusión. Ferrol está feito unha merdiña, pero con ilusión se poden facer moitas cousas desde alí. E nada máis, que non me esperaba isto, desde logo, pero bueno. Gracias por todos os momentos que nos dades. Gracias. Boas noites, gracias a todos por estar aquí. En primeiro lugar, queremos mandar un saúdo moi agrimoso á persona que tiña que estar hoxe falando aquí, en vez de min, que é a nosa presidenta Iria Piñeiro, que por motivos de saúde non pode estar aquí, e queremos un aplauso para ela. En segundo lugar, vou comezar este discurso dunha forma un tanto inesperada. Todo isto se debe a un feito que sucedeu onte na emisión do único programa dedicado á música da TVG, Musicalité, no que o grupo Ataque Escampe dunha forma circunstancial ocurriu aí unha cuestión. El Ataque Escampe mándanos unha nota que nos queremos ler porque queremos que dé xusticia. No programa Musicalité da TVG emitiuse onte a nosa canción San Marino, censurada. Un dos versos é: adeus, cabronazos, voume un paraíso fiscal como fan os do PP. No vídeo hai un corte que suprime ese verso, e só ese. A produtora exculpa a TVG e di que é cousa de postproducción. A nós gústanos acollernos á navalla de Ocan e a explicación máis simple. Pero aquí a casualidade parece a máis estrana de todas.
Pensábamos que hoxe a censura consistía en non emitir o que non interesase, pero comprobamos con tristeza e noso que a produtora, a TVG ou quen fose non dubidaron en meter a tesoira de toda a vida de Dios como se estivésemos en 1946. Non queremos aparecer como víctimas de nada, pero creemos que hai motivos serios para preocuparnos como cidadáns e cidadás. Agradecemos a difusión non por amor á música, nin moito menos á nosa, senón por decencia. Esto di Ataque Escampe. E dito isto, paso a ler o noso discurso. Isto é contra os paraísos artificiais. É contra o artificio. Así comeza un poema do poeta Dani Salgado. Para nós, isto é necesario porque é necesario facer gremio, facer equipo. O traballo que fai Músicos ao Vivo pretende dar pulo á dignificación e ao respecto cara ao oficio da música e, ademais, servir como lugar de encontro e convivencia entre profesionais que compartimos intereses comuns, porque o asociacionismo é un factor imprescindible para defender os nosos dereitos e unha alternativa lóxica nun momento no que todas as antigas estruturas foron caendo coa excusa da crise. Nunha época na que moitos consideran que a música non se sostén por si soa ou que é un sector deficitario, Músicos ao Vivo reafírmase como interlocutora coas institucións para reivindicar o papel dun sector que en outros países é considerado estratéxico. Nestes últimos anos, vivimos un desmantelamento progresivo do ensino das artes e as humanidades no noso sistema educativo da man da famosa LOMCE, precisamente cando máis estudos demostran as múltiples vantaxes da música e outras disciplinas artísticas na educación dos nosos nenos e nenas. Moitos dos músicos que están hoxe aquí adican unha boa parte do seu tempo ao ensino da música en escolas, institutos e centros privados e grazas ao seu esforzo, escasamente apoiado dende as institucións, están indo cara adiante agrupacións musicais cada vez de máis calidade. Malia todo, esperamos que os novos gobernos que saian tanto a nivel estatal como autonómico reparen esta situación nas políticas de ensino. Pero iso non abonda. Precisamos que os medios de comunicación públicos axuden a difundir a nosa música, a música feita en Galicia, dunha forma máis activa. Faltan programas de radio e televisión que estimulen ao público a consumir música ao vivo. Falta unha emisora pública que, como ocorre noutros lugares, estea dedicada en exclusiva á música e en especial á música galega, con contidos e programas que amosen o que se está a facer en Galicia, en tantos lugares e de tantos estilos diferentes, como demostran os 450 proxectos inscritos este ano nestes premios. Entre estes proxectos, hai que destacar a presenza cada vez maior das mulleres, non só como cantantes onde sempre arrasaron, senón tamén como instrumentistas ou compositoras. Afortunadamente, os grupos formados únicamente por mulleres xa non son algo exótico, senón algo tan normal como un grupo formado só por homes. De todos modos, queda moito traballo por facer neste sentido, pois os vellos patróns de conducta patriarcais, aínda que fráxiles, todavía se manteñen en pé. As palabras deste discurso, en gran parte, saen das socias e socios de Músicos ao Vivo. Son sensacións expresadas en moitas das entrevistas que facemos para o noso boletín mensual. Son o reflexo do sentir dunha parte importante de nós que vemos con preocupación como cada ano pechan locais con programación musical por problemas derivados da inexistencia dunha lei de espectáculos que regule e protexa debidamente a actividade da música ao vivo. Unha lei que, ademais de tratar os lóxicos problemas de seguridade e orde pública coa proporcionalidade debida, debería servir de estímulo e apoio a ese torrente de creatividade musical que cada vez máis precisa de espazos para desenvolverse. Unha lei que debe ser redactada coa participación fundamental deste colectivo para que sexa realmente útil e duradeira. Por estes motivos e outros que non dá tempo a citar agora, pero que todos e todas coñecemos de cerca no noso día a día profesional, é necesaria esta asociación. Hoxe estamos aquí unha nova xunta directiva que traballa arreo para estar ao nivel da anterior. Dende Músicos ao Vivo e coa participación cada día máis activa das seccións creadas na Coruña, en Santiago
e da recén creada sección de jazz, estamos afrontando novos e importantes retos que poden significar un cambio de rumbo na asociación e no tecido musical galego. Por iso, a vosa participación, estímulo e alento son vitais para nós. E xa para rematar, lembremos que esta noite o que temos que celebrar sen complexos e orgullosos é nada máis e nada menos que a festa da música ao vivo, coa que queremos demostrar unha vez máis que isto é contra os paraísos artificiais, é contra o artificio. Moitas gracias, viva a música ao vivo. Agora, a continuación, un vídeo dará paso a un momento moi emotivo que é a entrega do premio honorífico. Nací na Coruña, pero en fin, creíme en Lugo, ¿no? E desde os 5 anos, creo. E bueno, foi gracias a un colexio en Lugo, ali no Alto de Garabolos, pois que, en fin, había actividades daquelas xa musicais e, bueno, empezoume a gustar o tema, en principio co clarinete, despois foi ca gaita, non? E a partir de aí a miña dedicación foi sempre especialmente dedicada ao instrumento tradicional, non? E precisamente empecé a construir instrumentos autodidata ao 100%, non tiñas que Paulino Pérez Morrera, Basilio Carril, que para mí foi o mellor dos seus tempos de Santiago, pero tamén era unha persoa que non transmitían para nada aos demais. Entón, pois, empecé con moitos problemas, pero bueno, como dice outro, como se dice a palabra, fun tirando, non? De algún xeito. Hasta que empecé a coller un poquinho de experiencia, o instrumento, home, algo que ñecía, entón, pois, eu procuraba buscarlle, pois, eso, que me soa ben, afinadiño, o que fora, non? E claro, ao longo do tempo tamén axuda de todos estes grupos, de moitos máis, non? Pois que me axudaron e se sacaban defectos, non? A tradición debe de mellorar, pero non debe de sacarse de quicio, non? E eu son dos que opino que a tradición ten que evolucionar cos tempos, tamén morre, pero dentro dunhas pautas, non? Serias. A Xunta Directiva de Músicos ao Vivo decidiu por unanimidade conceder o Premio Honorífico 2016 a Antón Corral por provocar de forma radical un cambio, un paso de xigante na evolución da música popular en Galicia. Antón Corral. Bueno, vou permitirme a ler unhas verbas, porque neste momento xa estaba emocionado, estaba nervioso, ainda estou máis, claro.
momento crucial, entón prefiro lervos aquí unhas pequenas verbas de agradecemento. Bueno, boas noites a todos. En primeiro lugar, quixera agradecer á Asociación de Músicos ao Vivo ter pensado na miña persoa para tan distinguido galardón, como é o honorífico Martín Coras. Mentiría se vos dixera que non son amigo de recoñecementos, porque é ben gratificante ver que todos estes anos no mundo da música tradicional, de traballo no ensino e na construción de instrumentos, deron o seu froito. Este premio ten para min un valor sentimental engadido, xa que é outorgado por compañeiros músicos que reman no mesmo barco. Ese navío que ten bogado en moitas ocasións a contracorrente, pero que ca axuda sentimos a nosa cultura. Navega seguro. E esa é unha das máis grandes satisfaccións que eu poida experimentar. Quero felicitar a todos os galardoados e animar aos finalistas para que sigan traballando arreo, pero, por riba de todo, que gocen co seu traballo. Para min foi un luxo converter a miña paixón no medio de vida e, a pesar dos moitos atrancos no camiño, nunca hai que renderse. Despídome xa dedicándolle este premio á miña familia aquí presente, cun recordo moi especial á miña dona Isaura, sempre ao meu carón na aventura que escollín, e tamén a todos os que me axudaron a transformar un soño en realidade. Compañeros músicos, moi agradecido polo vosso recoñecemento. Boas noites e moitas grazas. Moi ben, isto está rematando. Moitísimas grazas por vir e parabéns a todas as premiadas. Esta é a despedida, todas as luces se apagan, mas detrás deste telón temos música, escalla la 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 la, pam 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 para para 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 pam. Apaga o candil que esta festa xa remata, a música non para, ninguén quere darlle a pausa. Apaga o candil que esta festa xa remata, a música non para, ninguén quere darlle a pausa. Rompeu a chiculateira, acabouse a empanada, pero de artistas galegas a lista xe non remata, la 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 la, pa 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 para para pam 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 para para pam. Apaga o candil que esta festa xa remata.
xa remata. Moitas grazas por vir. Grazas a todas as artistas convidadas, para o grupo da banca, Antía Figueroa, Desiré Gómez, Sherlock, de Paco Barreiro. Quere darlle a pausa, esta festa xa remata. A música non para, ninguén quere darlle a pausa. Apaga o candil, esta festa xa remata. A música non para, ninguén quere darlle a pausa. Y ahora convidamos a todos los gañadores y gañadoras a que suban y se hagan una foto de familia. Esta festa xa remata. A música non para, ninguén quere darlle a pausa. Apaga o candil, esta festa xa remata. A música non para, ninguén quere darlle a pausa. Apaga o candil, que esta festa xa remata. A música non para, ninguén quere darlle a pausa. Apaga o candil, que esta festa xa remata. A música non para, ninguén quere darlle a pausa. Apaga o candil, que esta festa xa remata. A música non para, ninguén quere darlle a pausa. Apaga o candil, que esta festa xa remata. A música non para, ninguén quere darlle a pausa. Apaga o candil, que esta festa xa remata. A música non para, ninguén quere darlle a pausa. Apaga o candil, que esta festa xa remata. A música non para, ninguén quere darlle a pausa. Apaga o candil, que esta festa xa remata. A música non para, ninguén quere darlle a pausa. Apaga o candil, que esta festa xa remata.